Xa está en marcha o proceso de selección de alumnado para a sexta edición do Programa Integrado de Emprego que se desenvolverá no Centro de Formación de Espiñeira, en Boiro, durante o curso 2024-2025. Está dirixido a un centro de alumnos, homes e mulleres, que recibirán formación específica relacionada cos principais sectores produtivos da comarca. Hai técnicas de limpeza e operacións de posta en punto de apartamentos de pisos, eventos, catering e banquetes, cociña básica, identificación de alérxenos e manipulación de alimentos en establecementos de hostelería, manipulador de alimentos, condución de carretillas elevadoras, xestión e control de compras e stock en almacén, elaboración de pezas cárnicas, operacións básicas de caixa, Office, Word, Excel, Access, PowerPoint, xestión integral de pymes, inglés inicial, traballos en alturas con brazo articulado, preparación de peixes e mariscos para a industria e venta, electricidade, soldadura, como ven, vedes, é unha oferta formativa moi grande. Aínda que xa leva en marcha 6 anos da man do Concello de Boiro, hai 2 anos que se sumaron ao programa os concellos da Pobra e Rianxo, co fin de seguir a apostar por mancomunar servizos non só no eido do turismo, senón tamén da formación e do emprego. O que estamos facendo é abrir a mancomunidade a abordar tamén, por suposto, cuestións que teñen que ver con emprego, que teñen que ver con formación, que teñen que ver con ese valor enjadido das empresas desde o punto de vista da profesionalización, non, dos seus empregados. Entón, tocamos ámbitos como dentro do ámbito do turismo, tocamos estes ámbitos da alimentación, dos sectores servicios, etc., pero tamén con esta aposta pola formación aquí nos nosos consellos, pois tamén imos seguir sumando nese mesmo obxectivo, non? Xa quedou patente no anterior programa de 2023-2024 que as cousas funcionan mellor así desta forma e estamos seguros que agora no próximo programa, no programa que estamos presentando hoxe do 2024-2025, pois vamos a conseguir seguramente os mesmos resultados que xa se veñen conseguindo, non? E que dende o seu comezo destaca o alto índice de inserción laboral deste programa, con cotas sempre por riba do 50%.